Este domingo a carreira popular Virxe da Guía celebrará a súa 19ª edición. Ás 10 da mañá darán comezo as probas nas distintas categorías que van dende Pitufo ata Máster 55. É unha carreira que vai a ter 11 categorías, desde Pitufo hasta maiores de 55. É unha carreira xa, como sabedes, que se leva facéndose moitas edicións. Dende o goberno de Ribeira queremos seguir mantendo estas carreiras populares, ademais carreiras populares que se desenvolven nas diferentes parroquias do concello. É unha carreira moi popular, moi de aldea, como ás veces podemos comentar, non? Que, bueno, pois está influída pois por a orografía da parroquia carreirense. Non é moi llana, que digamos, excepto para as categorías máis dos pequenos, infantiles, que se fan ali nas inmediacións na carretera que vai da capela ao campo de fútbol, bueno, que colle todas as edades, non? Desde os pitufiños, que son os nenos que naceron no ano 2020 e posteriores, pois hasta xente, os Máster 55, a xente con máis de 55 anos, todos teñen as súas categorías. Ademais do seu carácter deportivo, esta proba serve para homenaxear cada ano a persoas vinculadas co atletismo. Este ano tocaralle a Rosa Orellán, organizadora da Carreira do Demo en Artes. Este ano volvemos con outra organizadora, que é Rosa Orellán Santos, a alma mater da organización da Carreira do Demo en Artes, que, como dicía, este ano van xa por a edición número 13, e un pouco para visibilizar esa xente que está detrás da organización destes eventos, que moitas veces pois lucen menos que eses grandes corredores, pero é que sin eles sería inviable que eses corredores puderan demostrar as súas melloras atléticas, non? As inscricións poden realizarse a través da páxina web galitiming.com ata este xoves. Teñen un prezo de 6 euros, a excepción das categorías infantís, que serán de balde.